Bueno, moi ben, agora estamos con Noemi, que acaba de estar aquí no San Xoán de Cedo de Sedes, e queremos que nos dé un pouco a súa opinión de que lle pareceu o concerto de Mediarrea. Ai, maravilloso, super divertido, con moitísimo ritmo, maravilloso. Tiveches ocasión de botar un baile? Botei máis dun baile, de feito tiño unhas maniotas nas pernas que, madre mía. Bueno, que tal, como viches en totalidade dende que chegaches todo o evento este? Pois é o primeiro ano que veño e creo que vou vir a partir de agora todos os anos. Pois entonces, pois agardamos entonces daquela. Moitas gracias. Bueno, que tal? Estamos con Rosa aquí en a saída para que nos comente un pouco que lle pareceu o concerto de Mediarrea. Ai, pois a verdad que me encantou. Estuvemos aí un pouquiño fresco, pero tiñamos unha perspectiva genial para velos, a verdad que super ben. Bueno, e logo en xeral o resto do evento, que tal o pasachedes? O resto do evento, bueno, como sempre, os que se fan aquí, genial. Comimos de maravilla, churrasco riquísimo, bueno, por repetir. Bueno, pues nada, agardamos que poderte ver noutra ocasión tamén. Por suposto. Moitas gracias, Rosa. Gracias a vos. Bueno, que tal? Ahora estamos con Javi e vamos a pedirlle como resto opinión do concerto, que lle pareceu? Foi impresionante, realmente impresionante. Algo en concreto que te chamara moita atención, ti que ves do gremio? Sí, pero que cheguei bastante tarde, non me pidas tantos detalles, pero bueno, o dinamismo, o feito de tocar o tamboril e a parte da batería ao mesmo tempo foi, a verdade que o dinamismo sí, foi impresionante. Bueno, xa me dis que chegaches tarde, pero che iba a preguntar polo resto do evento, que tal, que che parecera? Que non se pode estar en todas partes ao mesmo tempo, desgraciadamente, que vimos de outro sitio que... Bueno, pues nada, que disfrutedes o que queda de noite, entonces que vamos co lume agora. A mellor parte. Moitas gracias, Javi. Gracias. Bueno, estamos aquí con Pepe Freixido, que lle vamos a pedir que nos conte un pouco que lle pareceu o concerto de Mediarrea. A ver, gustáronme, son un grupo que non coñecía, pero gustáronme moito, lle meten moita vidilla, gustaron as letras, botei de menos que casi que cantaran un pouco máis, porque era casi a parte vocal conceptual, pero gustoume moito tamén o que contaban, e a parte da música son os máquinas, sobre todo na percusión, son uns bestias, e ben, bailei hasta deshidratarme. E bueno, e o resto do evento, máis ou menos, que tal? A ver, o churrasco está moi bon, agora falta que baixe un pouco a luminaria para poder saltar. As crianzas aí bailaron que da xenio, perfecto. Pues nada máis, pues moitas gracias, Pepe, sigue tornando o lume. Bueno, agora estamos aquí con esta panda de mozas estupendísimas que estiveron aquí botando unhas pezas e bailando. Que tal estáis pasando esta noite? Moi ben. Ben. Que foi o que máis vos gustou do que vichedes hasta agora? Os fogos artificiais. E os fogos artificiais. Tamén. Igual. O lume. Bueno, vades bailar aínda, botar unhas peciñas máis? Sí, non sei. Non sei, depende. Que algo que querades decir a maiores de todas estas opinións? No. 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 Nada. Listo? Pois seguide xogando e disfrutando. Veña, chao.